Ben, vamos gravar este vídeo para facer un repaso de cales son as integrais máis básicas. Prácticamente vamos dedicar en exclusiva a integrales donde temos unha x elevada a un expoñente, ben sexa positivo, negativo ou incluso fraccionario. E, por suposto, a combinación de todas esas integrales. En definitiva, son integrales de monomios que, a súa vez, unha vez que se suman, forman polinomios. A integral dun polinomio resulta finalmente. Ben, o primeiro caso que se nos presenta é a integral dun número, que aparece en bastantes ocasións. Sabemos pola regla de derivación que a derivada dunha función é un número cando a función é ese número multiplicado por x. A derivada de kx será k. Por tanto, a integral de k, facendo as contas ao revés, será precisamente kx. Tal como vemos na pantalla. Lóxicamente, estamos falando de integrales indefinidas, non hai límites de integración, co cal ao final no resultado sempre ten que aparecer unha c, porque lóxicamente, se derivamos ese kx máis c, o resultado sería k, porque a derivada de c é 0, pero sempre pode aparecer porque é algo que pode ter sempre a primitiva, co cual deixase desa maneira. Iso desaparece, como dicía antes, cando falamos dunha integral definida que temos límites de integración. Por exemplo, a integral de 3, que será? Pois, lóxicamente, 3 multiplicado por x. A integral desa función será 3x, tal como vemos no exemplo. A integral de menos 7, pois exactamente igual, será menos 7 por x. A integral de menos 7, diferencial de x, será menos 7x. Vemos aquí que o que fixemos sacar ese menos para fora. Sempre podemos facer eso. Tanto podemos sacar o número, o coeficiente para fora, como tamén sacar os signos se nos interesa. Neste caso sería indiferente facer ou non, pero ponse para que se vexa que se pode facer, porque outras veces si nos interesará noutro tipo de funcións. Aquí temos o número, é un número fraccionario. Realmente sería a integral de un quinto diferencial de x, non? Tal como vemos na pantalla, pois aí o número que temos que integrar a un quinto, por co cal a integral de un quinto será un quinto por x, que é o mismo que x quintos, tal como vemos aí. Ben, esta integral é posiblemente a máis importante, ou polo menos a que máis nos vai aparecer en calquer exemplo ou en calquer exercicio de integración. Aparece por todos os lados e hai moi poucos casos nos que nun momento ou noutro non aparece este tipo de integral, que é a integral da variable x elevado a un expoñente. Insisto que ese expoñente ben pode ser positivo, pode ser negativo ou pode ser incluso fraccionario no caso das raíces. Vamos ver exemplos para cada un dos casos. Se nos lembramos na regla de derivación, cando tiñamos a x elevado a un expoñente, a súa derivada era ese expoñente multiplicado por x elevado ao expoñente menos 1. Aquí temos que darlle a volta á tortilla, temos que fazer xusto o contrario, e co cal a expresión da integral deste tipo de funcións é como vai aparecer agora na pantalla. A integral de x elevado a n é sempre igual a x elevado a n máis 1 para que o derivar nos quede a n solamente é partido por, precisamente, ese n máis 1. Se aplicamos sempre esta fórmula dun xeito sistemático, en canto se fagan uns cuantos exemplos e exercicios, xa nos queda perfectamente definido como se fai, non vamos ter ningún problema. Si somos sistemáticos e somos ordenados e vamos facendo tal e como van aparecendo os exemplos que vamos facer a continuación, tendo cuidado cos signos, sacando os coeficientes para fora da integral e aplicando sempre esta fórmula. A integral de x elevado a n é igual a x elevado a n máis 1 partido por n máis 1. Tendo en conta, tendo moito cuidado, insisto, que esa n pode ser un número positivo, pode ser un número negativo ou pode ser unha fracción no caso das raíces. Vamos ver, como dicía antes, exemplos de cada un dos casos. Empezamos polo máis sinxelo, a integral de x cadrado, non? Aquí que dixemos, se aplicamos a fórmula, esa integral será igual a x elevado a 2 máis 1, é dicir, x elevado a 3, partido por 2 máis 1, partido por 3. É dicir, será x cubo partido por 3. Vamos velo, tal como temos aí, non? Sumámoslle 1 ao expoñente, o 2, e partímoslo precisamente por ese 2 máis 1 por 3. Sempre se fai o mesmo, sempre se repite o mesmo procedimento, sin excepción. As únicas confusións que pode haber cando hai coeficientes, e vamos ver agora como solventamos esa circunstancia para que non levarnos a equivocación, polo menos mentre contemos práctica. Logo xa sale de forma automática, pero ao principio hai que ser sistemáticos no método que vamos a ver.
Bueno, vemos aquí que se derivamos x cubo partido por 3 más c, que é a primitiva da función que temos que integrar, automáticamente sálenos o x cuadrado que tiñemos ao principio, co cal a integral está ben feita. Sempre se pode comprobar calquer integral, non? Se derivamos o resultado da integral, ten que darnos a función original, que é unha cousa que podemos facer cando teñamos tempo para asegurarnos de que fixemos de forma correcta a integral, sobre todo as máis complicadas. Aquí vemos outro exemplo, a integral de x cuarta. Aquí tedes que ver automáticamente que a integral desa x elevado a 4 vai ser x elevado a 4 máis 1, x elevado a 5 partido por 5, é dicir, x quinta entre 5, un quinto de x quinta. Tal como vemos na pantalla, 4 máis 1, 5 é o expoñente e dividimos outra vez entre 5. Ben, a integral de x, pois exactamente o mismo, aí x é como se estivera elevado a 1, co cal será x cadrado partido por 2, sen ningún tipo de problema. Sumámoslle sempre unha unidade ao expoñente e dividimos por ese mismo expoñente máis unha unidade. Vale, que pasa cando temos coeficientes, como neste caso? Ben, eso podía complicarnos un pouquiño as circunstancias. Cando tiñedes práctica, vádelo facer automáticamente. Mentres que non tedes a práctica, e para asegurar non cometer erros, o que vos aconsello é que saquedes ese coeficiente para fora da integral. E integrades solamente o x elevado a 7. Co cal, despois, só teredes que multiplicar o 3, que está fora da integral, e podedes sacarlo sin ningún problema polas propiedades das integrais, e multiplicades o 3 por o resultado que nos dea a integral de x elevado a 7, que eso sabemos facer. Vamos ver o procedimento como se faría. Vemos aquí, sacamos o 3 para fora sin problema ningún. Insisto que eso pódese facer sin ningún tipo de problema polas propias propiedades das integrais, que nos dicen que un coeficiente, a integral do coeficiente por unha función é igual ao coeficiente por a integral da función, co cal podemos sacalo sin ningún tipo de problema, sin cometer erro. Agora, ese x elevado a 7, xa sabemos integrar, tal como fixemos os anteriores, será x elevado a 8 partido por 8. Tal como vemos aquí, sempre sin esquecer o 3 que sacamos antes para fora, co cal simplemente hai que facer agora a operación, eso será 3 octavos de x elevado a 8 máis c, tal como vemos neste caso. Vamos ver máis exemplos. Neste caso, menos 4 tercios por x cubo. Pois o mesmo que antes, podemos sacar o menos 4 tercios para fora da integral e integrar o x cubo por separado. Non? Que nos dará automáticamente, se facemos eso, a integral de x cubo é x cuarta, 3 máis 1, 4, partido por 4, tal como vemos aquí na pantalla. Que pasa? Que ao multiplicar polo coeficiente que sacamos fora da integral, lóxicamente temos que facer as operacións oportunas, que nese caso será o S4 que temos arriba e abaixo que se nos marchará. Tal como vemos aquí, quédanos menos x cuarta partido por 3, non? De forma bastante clara e bastante sinxela. Vemos máis exemplos. A integral de 6x, pois o mesmo que antes, sacamos o 6 para fora e integramos a x, co cal danos que ese 6 multiplicará ese 6 que está fora da integral a un x cadrado partido por 2, que é a integral da x sola, non? Aquí volvemos a ver, ter que simplificar outra vez, como fixemos antes, 6 entre 2 dá 3, o resultado da integral total será 3x cuadrado máis c, tal como vemos aquí na pantalla. Ben, vamos agora ao caso moi xeral que non aparece un monomio solamente, que aparece unha cadena de monomios. Ben sexa un polinomio ou incluso sin ser polinomios, poden aparecer as x no denominador en calquer momento. En todo caso, van a aparecer moitas veces sumas e restas de expresións deste tipo. Que facemos neste caso? Por moi sinxelo, que se fai a integrar cada suma por separado, e en cada suma aplicamos o que aprendemos nos casos anteriores. Sacamos o coeficiente para fora e integramos as x solas, non? Tal como vamos ver agora no procedimento de resolver esta integral. Dividimos as integrales en función das sumas, tal como vedes, e sacamos na primeira o 3 para fora, na segunda o menos 1 medio para fora, e na terceira o 8 para fora. E facemos cada integral por separado. Integramos desa forma a x elevado ao expoñente que seña, de forma separada, aplicando a fórmula que temos aí e que é que vamos utilizar sempre. Tal como temos aquí, seríamos 3 por x5 partido por 5, vemos que esta integral, a ver que se especifica, esta integral de aquí corresponde ao x4, 4 máis un 5 partido por 5, esta integral de aquí corresponde ao x3, 3 máis un 4 partido por 4, e esta integral de aquí corresponde a esta de aquí.
x cuadrado partido por 2. Facemos as operacións correspondentes, sempre hai que simplificar, por suposto, o 3/5 pouco podemos facerlle, pero un medio por un cuarto si o podemos facer, e 8 entre 2 tamén, que nos dá 3/5 de x quinta menos x4 partido por 8, máis 8 entre 2, 4, x cuadrado máis c, que é o resultado final da integral. Vemos que unha integral que parecía bastante complexa, a que tiñamos aquí, unha vez dividida en tres integrales, como fixemos aquí, e sacando os coeficientes para fora, ao final quedan os tres integrales sinxelas onde podemos aplicar directamente a fórmula xeral da integral dunha x. Non ten moita complicación, é cuestión de ter un pouco de práctica e un pouco de orden e método. Seguimos avanzando con outros casos. Por exemplo, outro caso que nos vai aparecer moitas veces é cando a x está no denominador. Hai que recordar que se a x está no denominador, sempre poderemos subir para arriba con un expoñente negativo, que de feito é a propia definición dun expoñente inteiro negativo, non? Co cal o que temos que fazer precisamente é eso, subir a x para arriba con un expoñente negativo e cando hai coeficientes, como neste caso 4, sacalo para fora para que nos seña máis sinxela de facer a integral. Vamos ver como faríamos. Esa integral, o 4 sacámoslo para fora da integral, e o 1 partido por x cubo que nos quedaría, pasamos o x elevado a menos 3 para arriba. Aquí xa temos outra vez, xa podemos aplicar directamente a fórmula esta, só que temos un expoñente negativo. Teremos que un menos 3 máis 1 será un menos 2, pero non hai ningún problema, simplemente temos que sumarlle unha unidade a ese expoñente. Tal como vemos aquí, pasaría menos 3 máis 1, menos 2, e dividimos tamén por o menos 2, por suposto, que é o menos 3 máis 1. E o 4 que temos fora non podemos esquecelo, que ora de feito temos que simplificar. 4 entre menos 2 quedaría menos 2. Vale, quedaría un menos 2 por x elevado a menos 2, que temos aquí, pero xa temos falado máis veces que non é elegante deixar un resultado, nin se debe facer con un expoñente negativo. Co cal, unha vez feito isto, volvemos a pasar este x elevado a menos 2, volvemos a pasalo para baixo, pero con un expoñente positivo, por suposto, este sería o resultado final da integral, un resultado perfectamente correcto. Se vos parades e facedes a derivada desta expresión, ao final, pois terá que darvos, lóxicamente, este 4 partido por x cubo que tiñemos ao principio e podedes facelo como exercicio de comprobación. Vamos ver máis exemplos. Este exemplo, por exemplo, a integral de menos 1 partido por x cuadrado, que xa deberá sonarnos das tábuas de derivadas, non? Pero vamos a ver o que nos dá. Como sempre, sacamos o menos 1 para fora, o signo negativo para fora que sería, e o x cuadrado que está no denominador, subímoslo para arriba con expoñente negativo. Tal como vemos aí, o menos 1 sacámoslo para fora, lembrade que é o mesmo poñer menos 1 que poñer simplemente o signo negativo, non? É exactamente igual. E o x cuadrado que está no denominador, pasámoslo para arriba con x a menos 2. Pois agora integramos como a sempre, menos 2 máis 1 será menos 1, e dividimos outra vez por menos 1, por suposto, como temos que facer sempre, igual que nos indica a nosa fórmula xenérica. Aí o temos, conservamos este menos de aquí é o menos 1, só que xa non puxo o menos 1, puxo simplemente o signo menos, o x elevado a menos 1 é menos 2 máis 1, que é menos 1, e volvemos a dividir, por suposto, por menos 1. Fixados, para simplificar isto, temos un menos aquí, este menos 1 aquí, que se nos vai, menos entre menos máis, desaparece todo, non? Quedaríanos x elevado a menos 1, que, como dixemos antes, simplificámoslo, pasado outra vez para baixo, con un expoñente positivo, por suposto. Isto dicíamos que a propia integral do inicio nos debera recordar as tablas de derivadas, porque nas propias tablas de derivadas ven que a derivada de 1 partido por x é igual a 1 a menos 1 partido por x cuadrado, que é a función que se vede se é que tiñamos que integrar, non? Lóxicamente, a derivada desto danos isto, e ao contrario, a integral desto ten que dar a función esta. Tal como era previsto ao principio, pero bueno, a título de exemplo é unha integral que se ve bastante ben como funciona o dos expoñentes negativos. Bien, o último caso que vamos ver é cando hai que integrar raíces. Lembrade tamén, cando vimos a parte de raíces, en cuarto de iso sobre todo, é algo en primeiro de bacharelato tamén, que repasamos, unha raíz ao final era un expoñente fraccionario, por así decirlo. É dicir, cando temos un radical, podemos expresalo como unha función con expoñente fraccionario. Bueno, pois como sabemos integrar, temos aquí unha preciosa fórmula que nos dá as integrales, non? De cando temos un expoñente, seña o expoñente como seña, negativo, positivo ou fraccionario, pois convertimos a raíz nun expoñente fraccionario e aplicamos a nosa fórmula como sempre, tal como vamos ver no exemplo este. Sacamos o 3 para fora da raíz, entón raíz de x é o mismo que raíz elevada a 1 medio.
Que facemos a continuación? Pois facemos a integral, pois como sempre, sumámoslle 1 a 1 medio, que nos dá 3 medios, e dividimos entre 3 medios, conservando sempre o 3, que o temos fora da integral, co cal xa 3 por x elevado a 1 medio máis 1, que é 3 medios, dividido entre 3 medios. Facemos as contas correspondentes, aí nesa expresión o 3 marcharásenos, e ao final quédanos ese 2 elevado a 3 medios. Aquí, igual que pasaba nos expoñentes negativos, tamén podemos desfacer, non? Cando nos dá no resultado un expoñente fraccionario, podemos, casi é mellor facelo normalmente, deixar outra vez o resultado como en forma de raíz. Entón, ese 2 por x elevado a 3 medios é o mismo que a 2 pola raíz cuadrada de x cubo, que debemos poñelo e deixar o resultado desa forma, tal como vemos neste caso, non? Lembrade que x elevado a 3 medios é igual a unha raíz de índice denominador, que é o 2, e de expoñente o numerador, que é o 3. Raíz cuadrada de índice 2, raíz cuadrada de x elevado ao cubo. É moito máis elegante deixar este resultado que deixar, por suposto, este. Non é que matemáticamente sexa incorrecto, senón é o que se debe facer porque é moito máis práctico, non, por así decirlo. Por exemplo, nunha calculadora calculamos unha raíz cuadrada, non calculamos un expoñente fraccionario nunca, non, por poñer un exemplo. Vamos ver outro exemplo máis deste caso. Pois neste caso, pois a integral dunha raíz cúbica dun x ao cuadrado, vou poñer un exemplo, é exactamente igual, expresamos esa raíz en forma de expoñente fraccionario, sumamos de unha unidade, dividimos entre eso e simplificamos, é o que se fai sempre e non hai ningún tipo de confusión, sempre procurando que nos quede a integral de x elevado a algo, e nos igual ese algo, aplicamos a fórmula esta e o resultado que nos haya, simplificando o máximo posible. Ben, a raíz cúbica de x cuadrada é o mesmo que x elevado a 2 tercios, co cal a 2 tercios sumamos de unha unidade, que quedaría 5 tercios, para integrar será x elevado a 5 tercios partido por eses 5 tercios. Non? Aquí neste caso non hai coeficiente, facémoslo directamente. Simplificamos a expresión, quedaríanos 3 quintos de x elevado a 5 tercios, que, como fixemos antes, queda máis elegante volvendo a expresar esa expresión en forma de raíz, que nos quedaría 3 quintos por a raíz cúbica de x elevado a 5. Sin ningún tipo de problemas, todos os exercicios se fan exactamente igual nestes casos. Simplemente é expresar a función como x elevado a un expoñente do tipo que sexa, sacar os coeficientes para fora da integral, integrar esa x elevado a ese expoñente, multiplicalo polo coeficiente que tiñamos fora e simplificar. É sempre o mesmo paso e facendo con orden e un poquinho de práctica non ides ter ningún problema para facer este tipo de exercicios.